non é a solución. Temos como unha figura, como é o tema de economía social, que desde o punto de vista pois de social podía incluso considerarse progresista, o tema das cooperativas, vemos como baixo sistema capitalista é utilizado este tipo de economía precisamente non para favorecer a clase traballadora, sino xustamente o contrario. Está sendo utilizada para tirar abaixo dereitos e condicións laborais que conseguimos durante moitos anos de loita. Non saben nin a que hora teñen que salir de traballar. Hasta que acaben, non les deixan salir. E se salen, os sancionan. Os ritmos de traballo son salvaxes. O ritmo de traballo duplica a produción que facían os traballadores que anteriormente facían ese traballo, contratados directamente por a empresa. Non teñen vacacións. A media hora de descanso non a cobran. Entonces, cando están de baixa, porque a maioría das baixas figuran que son baixas por enfermedade, pero non son por enfermedade, son baixas por accidente de traballo. A maioría desas baixas son das muñecas, dos codos, das cervicales, e non cobran. Non teñen licencias retribuídas. A inspección de traballo se inhibe en isto, dice que non é competencia deles. Non? Esta é a situación, unha situación prácticamente do siglo XIX. Son medidas que se están a adoptar baixo amparo da crisis económica, pero o capital ten moi claro que estas reformas laborais e este intento de debilitar a clase traballadora fano ca idea de que se quede. Por tanto, temos que ser moi conscientes que esta loita solidaria que estamos a dar hoxe en favor dos traballadores e traballadoras de Servicarne ou de Frigolouro, témolo que dar como un mecanismo de defensa dos intereses de clase, dos intereses da clase traballadora. Vainos a vida realmente nesto. Imos volver e imos a manifestarnos tamén en Ourense, para que nos vexan directamente en Ourense, e imos a pasar pola rúa que en Ourense teñen dedicado ao señor Franqueira, e ao lado do letreiro de Franqueira pondremos outro que diga explotador, para que se enteren que non estamos dispostos a quedar ca cabeza gacha ante este intento tan descarado de intentar destruir dereitos que conseguimos a clase traballadora, insisto, durante moitos anos de loita e de organización. Compañeiros e compañeiras, adiante e moitas gracias pola vosa solidaridade.